Queremos denunciar a negociación que de forma oscurantista se está a levar adiante no Ministerio de Seguridade Social, no chamado diálogo social, con UGT, Comisión e a Patronal, e que afecta a un elemento tan importante como é impedir unha xubilación xusta para todos e para todas. A menos de 15 meses da última reforma das pensións, que incrementou e endureceu as condicións de acceso a unha pensión digna, estáse negociando dunha forma absolutamente ilegal, porque está fora do que son os órganos de representación institucional dos que así que tiñe que estar participando, sobre dúas cuestións como é acabar coa xubilación parcial a 61 anos, que a día de hoxe manteñen os traballadores e as traballadoras da industria manufatureira, preténdese que sexa aos 63 os anos para poder acceder á xubilación parcial, e endurecendo as condicións precisamente que a fan imposible, cando estamos falando da necesidade de xerar emprego, rexuvenecer plantillas, ao mesmo tempo tamén vayan prolongar de forma inxusta o traballo para moitas persoas traballadoras en actividades insalubres, tóxicas, peligrosas ou penosas. Non? E, por outro lado, tamén se está negociando o que se chaman os coeficientes redutores de xubilación para profesións destas actividades penosas e perigosas, que, polo que estamos e coñecemos nos, estáse a plantexar un mecanismo moi enfarragoso que é seguro que non vai a dar solución a moitas profesións que veñen desde hai anos reclamando pola penosidade, perigosidade, toxicidade e insalubridade, veñen reclamando poder acceder á xubilación de forma anticipada. Nós pedimos que a xubilación aos 61 anos sexa un dereito para toda a clase traballadora, non só da industria manufatureira, por tanto, en contra de que se incremente aos 63. En segundo lugar, nos entendemos que hai que retornar a xubilación ordinaria aos 65 anos, parar e dar marcha atrás e derogar ese incremento aos 67 anos, e tamén que sexa voluntaria para aquelas persoas traballadoras que a calquera edade teñan acreditado 35 anos de cotización á Seguridade Social.